Son Eva Seijo, son a xerente de Medes JS, que é unha empresa familiar onde tamén traballo con meu irmán, dedicámonos a producir mel de Galicia baixo a ISP do Consello Regulador. Quen a creou e quen a fundou foi meu pai, que empezou, o que pasa que meu pai sí que o tiña como unha renta aparte do seu traballo, era como un hobby. Logo nós, tanto meu irmán como eu, estudiamos as nosas carreiras e chegou un momento en que decidimos darlle un punto máis profesional e foi cando ampliamos o número de colmeas, ampliamos as instalacións e aumentamos a produción do mel. O que fomos incrementando a produción e a medida que íbamos incrementando a produción, buscando máis clientes. Nos manexamos entre 8.000 e 9.000 kilos de mel ao ano. Temos a sorte de vender toda a nosa colleita. Dun ano para outro nunca temos excedentes, salvo así que, como dixen antes, que haxe un ano moi grande, que dende logo, dende os últimos 6, nunca tal vimos. A velutina é verdade que é un gasto que ao final vai repercutir no precio final do mel, pero a climatoloxía ainda é peor. Nos vendemos o 100% como produción propia, etiquetada ou ben ao consumidor final directamente ou ben en pequenas tendas de alimentación, ou frutarías, ou tendas de delicatessen, pequeno comercio. Maiormente na zona de Vigo, aínda que temos algunha tenda tamén ao longo da xeografía galega e algunha en Madrid, en Logroño, en Barcelona. Pero nos vendemos toda a nosa produción coa nosa etiqueta en produción propia. Nos, en principio, sacamos mel multifloral e logo monoflorais de eucalipto, silva e castiñeiro. Sacamos a veces algún monofloral de breixo. Esas veñen derivadas de onde temos os nosos colmeares. Nos temos colmeares por toda Galicia. A zona da costa da provincia de Pontevedra produce fundamentalmente esa mel de eucalipto ou unha mel multifloral, e logo temos colmeares no interior, na zona da Ribeira Sacra, onde producimos a mel monofloral de castiñeiro, e na zona de Xa de Sarria, concretamente no concello de O Páramo, onde sacamos o mel monofloral de silva. A calidade é importante, que o consumidor te coñeza. Nos levamos moitísimos anos no mercado, o consumidor xa nos coñece, temos uns consumidores moi fiéis, a imaxe de marca, o etiquetado tamén ten un plus. No noso caso non é así, porque mantemos a etiqueta de sempre, por ese motivo de que os nosos consumidores xa nos relacionan con esa marca, xa saben que é unha marca de calidade. Aquí, por exemplo, o plus de ter ao mel baixo a etiqueta do ISP ou cando queres vender fora de Galicia, é verdade que tens que facer a veces moita labor de explicarlle ao consumidor, de tratar con consumidor e as feiras, que te coñezan, ter ese trato máis directo. É unha boa situación, eu vendo todo o meu produto, é un produto moi valorado en pequenas tendas, o pequeno consumidor, pero sí que é certo que a nivel máis se vendese a granel, neses mercados, sí que hai o problema da mel que vende fora a moi baixo precio. Creo que hai que facer moito traballo de información ao consumidor para que aprenda a diferenciar o que é unha mel de boa calidade e unha mel que, bueno, é mel ou non é mel, a veces é mezcla. Eu sempre lle recomendo que, ainda que non me compren o meu mel, sempre lle digo aos consumidores que compren mel co selo de garantía de Mel de Galicia, que é unha garantía de que é mel producido aquí e baixo unhas condicións de calidade máis exixentes que a legislación estatal.